A Agrupación Músico-Cultural de Solfa, a Banda da Escola de Música de Rianxo, a Agrupación Músico-Cultural de Ribadumia e a Banda da Escola Infantil de Merta organizamos un campamento musical que se vai a desenvolver na semana do 23 ao 28 de xuño. Musicalizando xurde no ano 2007 a través da Asociación Cultural Musical Solfa, que se pon en contacto coas asociacións culturais de Ribadumia e de Rianxo. Entre todos xuntamos os nosos rapaces e organizamos este campamento, que non é solamente un campamento lúdico, sino que tamén teñen que facer unha actividade musical. Esta actividade o que pretendemos é levar 122 nenos a Gandarío, un campamento musical, e a nosa actividade vai a desenvolverse sobre todo é unha actividade musical na cal maioritariamente o seu tempo vai a estar dedicado a ensaiar un repertorio que previamente xa ensayaron cada unha das súas agrupacións, e o que pretendemos é durante o campamento musical pois compactar todo ese traballo previo que durante todos estes meses foron desenvolvendo para terminar despois nun concerto en Sada o día 27 ás 9:30 da tarde e o día 28 en Cangas. Pola mañán temos clases e ensaios individuais e colectivos, logo pola tarde hai xornadas de lecer, no medio tamén este ano 2008, que é a segunda edición de Musicalizando, imos meter conferencias, vamos contar coa presencia de Xurxo Souto o primeiro día, e vamos tamén a facer varias proxeccións de películas, pero toda que teñan que ver coa música, non? Eso non quere dicir que durante todo o día facemos actividades musicais, pola tarde tamén hai actividades de lecer. Con esta actividade, aparte de desenvolver eses coñecementos musicais que cada unha dos rapaces ten, o que pretendemos é que ao mesmo tempo se poidan divertir, disfrutar do campamento, que ten unhas instalacións moi adecuadas, e ao mesmo tempo disfrutar do mar e crear uns lazos de amistade e de encontro entre todos estes rapaces. En total xuntamos 122 rapaces que non se viron ata o primeiro día do campamento, que será o 23 de xuño. Até ese día, eses rapaces nunca se viron xuntos, e a partir de aí cando vamos a empezar a traballar e a montar o repertorio en conxunto. O abanico de edades varía entre os 8 e os 25 anos. Este ano ven a Banda Infantil de Merza, que se engade a este campamento, e que pretendemos que efectivamente, igual que o ano pasado, é dicir, terminen con unhas amistades e con un resultado nos campamentos que sea algo que o ano pasado valoramos como moi positivo e con un nivel artístico invidiable. O final é que teñan unha vivencia musical e cultural en común. Non é habitual ter unha banda de música de 120 rapaces, é máximo nestas edades que nos estamos manexando, o cual quere dicir que non solamente poden ser actividades lúdicas, sino que tamén temos que ter por a mañán e por as tardes, incluso tardes noites despois de hacer unhas sesións de traballo que sí podo deciros que son un pouquiño duras, porque requieren a concentración total e absoluta en ese momento para ese traballo.